Valdeorras é a denominación de orixe galega máis premiada no prestixioso concurso internacional de viños Vinduero Vindouro, que en 2025 celebrou a súa 21ª edición. O certame otorgou 3 arribes de ouro aos viños valdeorreses, 2 deles na categoría de viños brancos sen crianza e un na sección de tintos sen crianza. Os premiados son de Berna Godello 2024 de Bodega Guitián y Blanco con 90 puntos, Cepado Godello 2024 de Adega o Cepado con 90 puntos e Sampaiolo Garnacha Tintorera 2024 de Bodegas Sampaiolo con 90 puntos. Os premios Vinduero Vindouro son un importante e consolidado certamen internacional de viños de España e Portugal que naceu no ano 2005 e converteuse en todo un referente no territorio ibérico. O concurso rinde homenaxe ao viño como a un valioso e representativo produto da diversidade cultural e patrimonial de ambos os dous lados da fronteira. Máis de 60 catadores de prestixio internacional contribúen ao éxito do concurso polo seu rigor e profesionalidade. Ademais, os galardóns outorgados plásmanse nas guías de los mejores vinos de España e Portugal, editadas en español, portugués, francés e inglés. Grazas ao patrocinio da Organización Internacional de la Viña y el Vino, estos galardóns sitúanse no top dos concursos deste tipo, o que supón unha aposta segura de promoción dos viños participantes a nivel mundial.